Unha intervención blanca, impecable, diría eu. Decía Alfred Adler que a mentira carece de sentido se a verdade non se percibe como perigosa. E vostedes temenlle profundamente a verdade, porque o seu goberno sosténse sobre piares cuxa única argamasa é a mentira. Diante do desmantelamento dos nosos sectores productivos, o sector lácteo, o sector pesqueiro, diante do desmantelamento do noso sector industrial, o sector naval, as enerxías renovables, diante da súa estrategia de convertir a Galicia nun territorio low cost e en venta, aí temos a Lei do Solo, o plan da megaminería, diante dos seus grandes proxectos fracasados, a Lei da Acuicultura, o concurso eólico, e despois de colocar a Galicia a cola do país que está a cola de toda Europa en I+D+I, pois que lle queda xa ao goberno galego? Bueno, pois o único que lle queda é defender o seu proxecto estrela, a grande base de drons de Roza. E o fai vostede a través dun exercicio de violencia retórica. Mentí vostede con verdadeira desenvoltura, mesmo con xovialidade. Foi vostede xovial na súa exposición. Pero, señor conselleiro, o goberno galego investiu 2,5 millóns de euros en acondicionar unhos terreos que son titularidade do Ministerio de Defensa. O pode repetir comigo, se quere, mellora da torre de control, sistemas de control, perimetraxe, etc. Vostedes ampararon e agocharon o desenvolvemento en Rozas do dron Atlante, na actualidade, en proceso de artillaxe, polo fabricante de misiles MBDA, do que foi director xeral o actual ministro de Defensa, o señor Pedro Morenés. O Ministerio de Defensa realizou probas de navegabilidade co dron Searcher en Rozas, coa unidade de élite grosa dependente do Reximento de Inteligencia número 1, unhas probas dirixidas a obter as certificacións necesarias para participar nas manobras da OTAN. Sí, señor conselleiro. E todo isto xa está dito, e todo isto é moi grave. Pero sendo isto moi grave, o peor estaba aínda por chegar. O peor aínda non acontecera. Vostedes puxeron en marcha un proceso de selección e contratación de socios tecnolóxicas para a base de drones de Rozas. E resulta que a que ia ser a maior iniciativa para o desenvolvemento do tecido aeronáutico galego deixou de partida sen ninguna posibilidade a ninguna empresa galega do sector, cun requisitos imposibles de asumir para ninguna empresa galega. Que requisitos? Pois 50 millóns de volumen de negocio consecutivo en cada un dos tres últimos anos. Dende logo, as pequenas empresas esas ás que vostedes se refira están en plenas condicións de asumir esos requisitos. Nin tan siquera constituíndose nunha UTE, as empresas galegas foron capaces de ser adxudicatarias neste concurso e foron rexeitadas. Esquecerse tamén de decir, señor conselleiro, que teñen presentado un recurso estas empresas, a pesar de que nas bases do concurso non figuran os mecanismos para presentar o recurso. Que curioso, que transparente, que limpo todo. Un concurso feito a medida de Indra, sí, señor conselleiro, unha empresa implicada en pagos en B a cargos do Partido Popular na Operación Púnica, así de claro. Unha empresa Indra dependente orgánicamente do Ministerio de Defensa, señor conselleiro, repita comigo, Ministerio de Defensa, por acordo do Consello de Ministros do 25 de xullo de 2014. Unha empresa que ten unhas débedas de 700 millóns de euros. Un índice de endebedamento Indra do 241%. Unha caída do seu valor accionarial do 50% nos últimos 5 anos. Unha empresa que ten declarado un ERE de despido a 2.000 traballadores, 1.750 no noso país, o resto no estranxeiro. Pois a esta empresa, lle vai a dar ao goberno galego 20 millóns de euros. Non sei se coa finalidade de devolverlle os pagos en vez de sanear as súas contas. Non o sei, pero ten toda a pinta, señor conselleiro. Ten toda a pinta. E a outra, a unha multinacional do armamento, sí, Babcock International, unha das principais multinacionais do armamento do Reino Unido. Defensa, señor conselleiro, repita comigo. Como lle podemos chamar a isto, señor conselleiro? Como podemos explicarnos que o ministro de Defensa colocara o señor Bartolomé Marqués, un alto cargo do Ministerio de Defensa, no Comité Técnico Asesor da Mesa de Contratación, que seleccionou a unha empresa que a súa vez depende do propio Ministerio de Defensa? Nun concurso de concorrencia competitiva, señor conselleiro, non negociado. Non creo, señor conselleiro, que unha empresa que ten unha vinculación clara como un señor que percibe 95.000 euros do Ministerio de Defensa
non ten este señor algún tipo de conflicto de intereses a hora de entregarlle un contrato e asesorar a mesa de contratación a unha empresa que depende do propio Ministerio de Defensa? Bueno, en non sei se vostede o ve así, pero a mí me parece que a cousa pinta fea, señor conselleiro. Sabe, señor conselleiro, que as empresas galegas rexeitadas nesa UTE amosan serias críticas ao procedimento de selección e adxudicación? O sabe, deberá sabelo, porque vostede, en lugar de estar tan preocupado polas multinacionais do armamento, polas empresas do estranxeiro, por esas Airbus, por todas esas empresas, deberá estar preocupada polas empresas galegas, polas pequenas e medianas empresas que se dedican ao sector aeronáutico e que, dende logo, nin precisan unhas instalacións como Rozas, nin precisan, dende logo, que se lles deixe fora de calquer concurso onde terían a máis mínima posibilidade de ser adxudicatarias dun contrato. Non lle sobran, señor conselleiro, as empresas galegas os contratos. Non sei vostede como ve. Como pode vostede subir aquí arriba, a esta tribuna, e decir que se vai a crear emprego? Como pode unha empresa que despide a 2000 traballadores crear emprego en Galicia? Que fai? Despide nun lado e contrata en outro? Ese é o seu modelo de emprego, señor conselleiro. Como pode comprometerse unha empresa que ten o volumen de débedas, que lle digo, que está declarando un ere de despido de traballadores, decir que aquí van a crear emprego? Eso sí, non coinciden as empresas cos seus datos, señor conselleiro. Vostede falou de 600 empregos, as empresas despois falaron de 300, agora resulta que xa estamos falando de 180, 100 directos e 80 subcontratados. A cousa vai minguando, pero non importa, o caso que lle dé tempo a chegar ás eleccións con este proxecto vivo. Esa é a súa única intención. Sabe vostede, señor conselleiro, que están vostedes conculcando a letra R do artigo 4 da Lei de Contratos Públicos, que di, literalmente, yo vou a ler, na adxudicación de contratos de investigación e desenvolvemento deberá asegurarse o respeto aos principios de publicidade, concorrencia, transparencia, confidencialidade, igualdade e non discriminación. Vostedes, a pesar de que este tipo de contratos están excluídos parcialmente da Lei de Contratos Públicos, están evidentemente incluídos neste apartado 4, onde se fai referencia explícita aos requisitos que teñen que cumplir. Non crea que non sabía que me iba a saltar vostede con eso. Saben vostedes que están a incumplir tamén a Lei de Competencia? Están vostedes a incumplir a igualdade de competencia, porque esas empresas galegas que se quedaron fora dese concurso non tiveron a oportunidade de colocar no Comité Técnico Asesor a ninguna persoa. Pero Indra si tivo esa oportunidade, ¿verdad, señor conselleiro? Ese é o seu sentido do patriotismo. É vostede un galego patriota que entrega contratos millonarios a empresas estranxeiras e de fola de Galicia. Xa lle digo que, dende o noso punto de vista, ten vostede unha habilidade negociadora increíble. Lle vou explicar a vostede o negocio que fixo o INTA. O INTA conseguiu da Xunta de Galicia un proceso de adxudicación a través do cual instalou en Rozas o CIAR, o Centro de Investigación Aerotransportada, dependente do Ministerio de Defensa, con diñeiro da Xunta, e tamén conseguiu instalar en Rozas a Indra, unha empresa dependente do Ministerio de Defensa, como lle digo, por acordo do Consello de Ministros, co cual o Ministerio de Defensa se garantiza co diñeiro da Xunta a parte organizativa a través do INTA e a parte empresarial a través de Indra. E todo eso nun negocio redondo que nos vai costar a todos os galegos e a todas as galegas, según vostede, 50 millóns de euros. Eu diría moito máis, porque investiron antes nas obras e houve outro tipo de diñeiro entregado ao aeródromo. Polo tanto, son vostedes uns cracks. Son vostedes unhos cracks. Digno de elogio a operación que teñen feito vostedes. Estánlle dando diñeiro de todos os galegos e de todas as galegas para que empresas multinacionais deriven investigación, en teoría, destinada a usos civis, a usos militares. Vostedes saben perfectamente que nun proceso de recortos de fondos dos Ministerios de Defensa están a captar fondos a través de proxectos de investigación, como é o caso do que estamos a falar.
E sabe vostede unha última cousa, conselleiro, despois de todo o que eu lle teño dito aquí, se continúan adiante con isto, estarán a prevaricar, estarán a cometer un caso clarísimo de prevaricación. Yo teño advertido en comparecencia pública, e yo digo, e yo advirto, en esta sede parlamentar, en este hemiciclo, se siguen adiante, señor conselleiro, prevaricarán. Gracias, señor Vázquez. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego.